Buster tamén sempre andan con leas. Mais toliños que os animaliños non hai. Neles vas te enamorar, son os animaliños. O regreso de Splat. Oh, Roderick, es un ser tan alucinante. Es listo, é alto, é simplemente fabuloso. Quero que non me fagas entrar aí. Ai, que foi? Quen se atreve? Son Roderick e son alucinante. Contalle a alguén que lle importe. Chegou xa o meu cedeo. Sí, acaba de chegar, gateza real. Espero que lle guste. Libera o corvo que hai en ti. Guía rápida para mellorar a vida social dos corvos. Pareceche chistoso? A ti eu parezoche un corvo gracioso calquera ou que? Non, Splat, non és nada graciosa. Quero dicir, és graciosa. És moi graciosa cando queres ser graciosa. O que che quero dicir Acabouse, xa me fartei. Relucente! O meu CD noviño é relucente! Levo toda a semana esperando por el, por favor, Ten por favor. máis coidado, peteiro torto. Aquí está o teu, Splat. O álbum O regreso do gato. Perdoa pola confusión. Libera o corvo que hai en ti. O meu CD noviño é relucente! Moito ollo roedor. Quero bolas Vai de ser pelo. un día Dame, moi dame, longo. dame bolas de pelo. Quero bolas de pelo. Así, dalle aí, Dumpster. Bótate de cabeza a bailar. Falo moi ben, só che falta algo de práctica. Iso que? Aí, Chesmulu. Encántame a túa obra. É impresionante. Grazas, Splat. É certo que che estou bastante inspirada ultimamente. Si, xa, unha preguntiña soa. Esa cousa que tes na cabeza, Fris, é túa ou pegóuseche? Oh! Hoxe estou que boto por fora. 2, 3, paso atrás. Palmas. E volta, 2, 3, mova as cadeiras e meneo o cu, meneo o cu. Dame o corpo que este vai ser o meu día. Palmas. 1, 2, 3, ritmo, 2, 1, 3, moves as cadeiras, move os pés, ritmo, arriba os pezuños, pega un brinco, así se fai, Dumpster, van estar todas as mociñas toliñas por ti, ritmo. Mirade o que pasa cando cruzas un boi cun can, que che sai un bocoicán. Pilládelo, un bocoicán. Un bocoicán. Pois a min non me fai tanta graza. Non, a min tampouco. Recordo sempre. És unha flor no xardín da vida. O meu CD! Perdoa, Ras, vou con presa. Splat está esperando a súa música. Non pode dormir sen ela. A ver, música. Es unha flor no xardín da vida. Es unha flor no xardín da vida. Kikiriki! Moi bons días, Rod. Espero que dormiras ben de noite. Foi unha confusión. Perdóame, por favor. Estás ben, Rod? Tranquilízate. Terías que mirar algo máis por ti.
2... Dougie, 499, 500... quero che pedir perdón polo incidente de onte. Que me queres que? Xa sei que o que fixen non ten perdón. Cuidado co que faz, bola de pelo, que te estou vixiando. Espero que poidamos deixar a un lado ese enfrontamento absurdo de can e gato. Chegou a hora da confianza e da amizade, pensou ben. E agora marcho para facer este día glorioso aínda máis glorioso. O Dame que? bolas de pelo, tú siendo bolas de pelo. Dame bolas de pelo. Sí, Debía de haber algo na auga pola mañá, pero penso chegar ao fondo disto. Se pensa ela que vai poder máis que a min, estamos ben enganada. Teño vista de águia e vexo vi as cousas a 1 kilómetro de distancia. Ai! Que, Dougie? Imos dar unha volta ata o campo de béisbol. Imos aló! Espero que practicaras algo. Xa é miña! Xa é miña! Ai! Estamos progresando moito, clase. Ei, que foi, Dougie? Onde vai a pelota? E a continuación, imos saudar a Mulu educadamente. Repetide comigo. Vaiche ben a vida, vaca branca e negra. Vaiche ben a vida, vaca branca e negra. Estamos facendo moitos avances, clase. Ei, desculpa, vaca branca e negra Mulu. Mira, podesme botar esa pelota? Por suposto que podería, pero por outro lado, xogar con pelotas, aínda referíndonos aos malabares, é terriblemente infantil. Sabe, Mulu, brillante. Ai, que profundo. Papit, comparte con nós a túa opinión sobre este asunto. Unha podería discutir se as habilidades relacionadas con semellante empeño infantil permiten un desenvolvemento competente da coordinación entre o ollo e a man como parte dun enfoque... mais, está demostrado que ese denominado empeño infantil é de grande interese para aquelas xeracións máis afectadas polo inexorable paso do tempo. Nas covas da baixa entropía atopáronse pinturas que ilustran esa actividade como unha busca da maioría de idade. Relacionada coa busca da perfección como un logro físico e mental e como tal, o deporte constituíu unha historia. Mirade, xa está. Xa está, amigos. Quedade coa pelota. Nós temos outra. Pero que raio está pasando aquí? Por que están todos tan raros? Tan raros? A ver, déixame dicirche, querido Dougie, que non estamos máis cante unha pauta de comportamento que resulta da manifestación de certos modelos de... Dame bolas de pelo, tú siendo... Que ver con factores culturais e sociológicos. Para que o comprendas mellor. Escoita, Rod, que pasou para que todos falen como se descargaran un arquivo corrupto? É que ten de malo que todos sexan educados e cultos para variar. Home, faise raro, é falso. E que imos facer? Vouche dicir eu o que imos facer, meu. Nada! Está todo perfectamente... Está realmente fabulosa, querida. Ese estilo clásico leva o nome de Fris escrito con maiúsculas. Convertícheste na nova raíña da moda. Dougie, canto me alegro de verte. A nosa próxima clase de etiqueta vai empezar. Espero que te poidas unir a nós. Está ben, de acordo. Isto xa é algo raro demais. Atende, os CDs mesturáronse e Splat estivo escoitando o CD de Rush. Xa entendo, mentres dorme recibe mensaxes procedentes deses CDs de autoaxuda que lle lavan o cerebro. Penso que sí. Titúlase Libera o corvo que hai en ti. Iso non lle debería afectar aos gatos. Yo sei, é raro, Xa sabe lo que temos que facer, non sabes? Nova raíña da moda. Canto antes, mellor. Es unha flor no xardín da vida. Es unha flor no xardín da vida. Es unha flor no xardín da vida. Ui, parece que a caixa de cambios necesita un bo axuste. Pois que sexa de toxo. Sí, parece unha idea brillante, pero gustaríame saber a opinión da nosa común amiga.
Vaya, Splat, espero que ese baño no lixo fora tan estimulante para ti como foi para nós. Querido Dougie, de verdade que esperaba que deixásemos ao lado isto de andar can contra gato e que avanzásemos coa nosa relación cara á amizade. De veras? Non, ni nos soñes. Esquece o ti tamén, idiota, e ponte a traballar. Ti pensas que alá no fondo as criaturas poden cambiar? Non, as cebras non cambian as manchas, os leopardos non cambian as raias. E cos raros que estiveron todos por aquí últimamente, moito me alegro de ser normal. Sí, claro, e ti ves sendo a normalidade con as. Vivía na cidade, pra aldea forundar unha vida nova nunha granxa peculiar. Aventuras e retos a cachón, con moita diversión.